El é Escol e con el naceu esta iniciativa. Ale, un amante da fotografía, decidiu comezar a publicar nas redes as fotografías do seu compañeiro de 4 patas, unhas fotografías que gustaron e moito ao resto de peludos. Por iso, coa intención de colaborar con varias protectoras de animais de Vigo, organizaron hai un ano a primeira edición de Peludiños Solidarios, un evento que superou todas as expectativas e no que conseguiron recadar máis de 600 euros. Agora, tras varias peticións, Ale e Escol decidiron achegar esta cita fotográfica a Pontevedra. É un evento fotográfico solidario que vai consistir en un fotocall, o fotocall de Escoldog, bueno, pois é para recaudar diñeiro para as protectoras do evento, bueno, pois co local, pois tamén reivindicar un pouco a estancia de perros en sitios públicos, que estén aceptados máis e haya máis lugares para eles. A actividade principal de Peludiños Solidarios será Fotocall Perruno. Nel, todos os que se acheguen ata a botica poderán sacarse fotografías cos cans. O prezo de cada fotografía será de 5 euros, dos cales 2 irán destinados a 3 protectoras, a do morrazo, a dos palleiros e difusión felina. No evento tamén haberá un mercadillo, un punto de recollida de alimentos, sorteos, unha exposición de fotografías e unha charla. Que mellor que elas para falar da súa labor, das adopcións, da importancia das casas de acollida. Bueno, eu creo que é interesante estar na hora da charla, que será sobre as 5 da tarde, 5:30, e nos van a explicar un pouquiño por que é necesario todo o que fan, basicamente. A cita será o sábado de 12:30 a 7, un evento fotográfico que servirá para comentar a adopción e para recadar fondos para que as 3 protectoras de Pontevedra poidan seguir coidando aos animais.